Cantos anos fai en 2025 o xornalista e escritor Manuel Rivas? 65. Non, 63. máis, 67. un pouco máis, 69. un pouco menos. 68. Pois claro, Ángela. Cantos bombos utiliza no sorteo da Lotería do Nadal do 22 de decembro? 3. Non. 2. Correcto, seguimos, María José. Con que dorsal xogou Borja Iglesias no Celta na tempada 2024-25? 15. Non, O 9. menos, O 8. menos. O 7. Correcto, seguimos. Cantos porcos utilizaron para rodar a película Babe o Porquiño Valente? 7. Non, 10. máis, 15. moitos máis, 30. máis, 40. máis, 60. menos, 50. un pouco menos. 48. Pois sí, claro. Cantos días dura a Coresma? 40. Máis, 49. menos, 47. un pouco menos. 46. Correcto, Antonio. En que Apolo chegou por primeira vez o home á lúa? Polo 13. Non. Polo 11. Correcto. Cantos anos tiña Camilo José Cela cando morreu? 74. Non. 82. Máis, 89. un pouco menos. 88. Menos, 87. un pouco menos. 86. Un poquinho menos. 85. Home, claro, claro. Cantos veces hai en 4 anos? 48. Correcto, seguimos. Segundo título da película de Carlos Iglesias, cantas pesetas eran un franco? 5. Non. 11. Máis, 27. menos, 25. menos. 14. Correcto, seguimos. Cantos estados ten México? 9. Non, tempo, tempo. Eran 31, 31. E así que pasamos a ver o reconto, a ver como van os marcadores, as posicións dos nosos equipos. A ver como van. Va por diante as Pacas con 80, Trifásicos con 60 e Peipas 40, así que Pacas, díxito. O 3. O 3. Como Por sempre. qué? Porque lle gusta, claro. Imos ver en que posición está o número 3. El número 3 está en... na última posición.